Internet de modificación de crédito. Para a propuesta de modificación de crédito sobre o remanente con importe de 179.000 euros. As partidas son o saneamento no lugar das terreiras, saneamento principalmente, abastecimiento de agua, escolas infantis, mellora nos lugares públicos, acondicionamento no entorno moi moviso, acondicionamento na Rúa Santa Lucía, acondicionamento de estradas municipais, rehabilitación de piscina en campo de fútbol de vuelo, rehabilitación de edificios de Escola de Lamas. Suma un total de 179.000 euros con cargo remanente de tesorería. Ben, bueno, nos, como xa preguntamos aquelas cuestións que tiñamos dúdas na comisión de contas, pois nada, xa temos clarísimo. En todo caso, nós podíamos vir aquí facer o paripé como vai o Grupo Provincial do Partido Popular e decir que confundir pois remanentes de crédito con mala xestión, falta de gasto, etc. Mas, bueno, por seriedade, pois non imos facer. Nos consideramos que, efectivamente, as actuacións que se plantexan pois son cuestións necesarias para abordar no conjunto do Concello e, entonces, pois vamos a apoiar esta modificación de crédito. Nos imos a hacer. Vale, pues tenemos a votación, votos a favor, abstencións, aprobarse. A favor, non? Sí. Vale. Un número 4, aprobación do orzamento do ano 2018. El orzamento deste ano ascende un total de 2.114.792,25 euros. Temos por ingresos no capítulo 1, que se contabiliza un incremento de 25.000 euros y en cuanto a impuestos sobre bienes de la urbana, circulación de vehículos y instalaciones sobre y un incremento de 14.500 por las tasas de recogida de basura, servicio de basura no fogar y compensación telefónica, que básicamente es la no fogar por el incremento que hay na partida de gasto tamén por parte do Concello e a compensación de telefónica. Tanto capítulo 4 temos un incremento nas aportacións das subvencións previstas pola Xunta Galiza pola Diputación Provincial de Pontevedra do Canon do Encoro e despois, no capítulo 7 non se consigna crédito, que son transferencias de capital e logo temos o presuposto de gastos, que no presuposto de gasto o capítulo 1, capítulo de personal, en un incremento de 1,5%. Nos capítulos 2 tamén hai un incremento en canto a las actividades culturales y deportivas que son a partir de este ano como motivo do obradoiro de emprego que temos para a reparación de fontes e lavadoiros de 15.000 euros. Sin embargo, contabilizamos unha disminución en gasto de enerxía eléctrica en sectores culturais e instalacións deportivas debido ás obras de eficiencia enerxética que se fixeron no ano anterior. Contabilizamos no capítulo 4 tamén un incremento para o convenio de guardería infantil de Santa Lucía e a disminución das inversións previstas e o incremento na partida de servicios sociais, na partida de axuda no fogar. Por lo tanto, un orzamento onde non se suben os impostos nin as tasas municipales, onde hai un incremento na partida social, donde hai unha disminución en costes para foros enerxéticos e outros que se fixeron ao longo destes anos e un presuposto que recientemente tamén aprobamos unha ordenanza para unha reducción de impostos para todas aquelas empresas que se están en o noso concello efectivo este ano o IFE, entrando en vigor para o ano os máis impostos que o IBE e o IAE. Intervención.
plantexar dúas cuestións. Primeiro, unha, non sei se a resposta ten que dar o señor secretario ou o goberno ao respecto de por que non se computan os ingresos do plan de concellos. Por alguna cuestión, non é necesario? Porque tens que fijar obras, entón non hai ninguna previsión de obras, nin proxectos, nin nada, non hai nada. Entón, onde pos? Como se cometen as partidas, non sei se Normalmente evitar notificacións de crédito. Normalmente nunca o proxinamos porque generamos logo, para evitar logo follóns, porque o mellor posten un con unha cosa e logo tens que sacar 50.000 e logo para outro lado, sería un follón. Entón sempre generamos crédito en canto non damos subvención. A segunda cuestión que debe aclarar o goberno, porque así o reflicte a memoria explicativa que presenta a señora alcaldesa dos orzamentos do 2018, porque fala na memoria de reducción do endeudamento no ano 2018. Isto di textualmente a memoria explicativa e nós, pois, que sepamos, o Partido Popular leva xa varios anos falando de débeda cero. Eu, pois non sei se é un obxectivo o que plantexa aquí na memoria, se é... Me podes indicar en que página está? Na página 1, digo, o obxectivo é que este Concello sexa unha administración máis gestionada e solvente, que reduce o seu endeudamento, e que se rexe polo equilibrio orzamentario e cumprimento. Entonces, non sei se é un obxectivo, se é un corte pega de outros anos, ou é que realmente hai débeda e se nos estuvo agochando que se pretende reducir. Positivo que este Concello sexa unha administración ben gestionada e solvente, que reduce o seu endeudamento e que se rexe por equilibrio orzamentario e cumprimento do plan de axuste. Claro, sí, que desde o momento que entrou este goberno reduceu o endeudamento e a día de hoxe xa fai anos con endeudamento cero. Pero estamos falando dos orzamentos do 2018. Bueno, pero unha descripción, sí, pero unha descripción se contempla tamén dentro desta memoria. Pero se non hai débeda, non sei que pretenden Porque non se pide crédito tampouco. Non está contemplado. No, pero claro, xo está indicado. Pero tanto pode contestar o goberno como pode contestar o secretario interventor tamén, pode contestar ese problema. Dixemos que está facendo ao goberno porque despois plantexen que hai terceira, pois estaba pedindo esta aclaración. En todo caso, que sepa o Partido Popular, pois nós vamos a votar en contra, porque nós tachamos destes orzamentos de electoralistas, clarísimamente, máis ben están pensados e dirixidos á captación de votos que a atender as necesidades prioritarias do Concello de Moraña. E, por outra banda, pois, o Partido Popular segue nesa teima de non atender propostas que o Bloque Nacionalista Galego pois, plantexan a través de mocións, algunhas que están aprobadas incluso por unanimidade por todos. Podemos falar bonos de transporte para mozos, programas de xestión do lixo mediante compostaxe, mellora da instalación do gimnasio, dotación de novas tecnologías, eficiencia enerxética en todas as dependencias municipais, transporte público a demanda, recuperación da Casa de Sociedades Agrarias da Lende, etc. Non se consignan ni un solo euro, pois, ninguna das propostas que nos plantexamos, evidentemente non son os nosos orzamentos, non nos vemos desde logo vos para o Concello de Moraña, os vemos exactamente pre-electoralistas para fazer pre-campaña electoral. Consecuentemente vamos a votar en contra. Sí. Nos imos a abster por lo mismo, porque hai propostas polo Partido Socialista que non se recuadren neste orzamento, o noso voto vai ser a abstención. Procedemos á votación. Votos a favor. Abstención. Voto en contra. Aprobación. Punto número 5. Moción do Grupo Socialista con motivo do día 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Paso de exposición de motivos. No día 8 de marzo, o Grupo Socialista manifesta, non máis, o seu compromiso coas mulleres, coa defensa dos seus dereitos e coas políticas de igualdade como instrumento para avanzar cara a unha sociedade democráticamente máis xusta e equilibrada na toma de decisións entre homens e mulleres. Recoñecemos os avances que ao longo das décadas desenvolvéronse no noso país en materia de igualdade, pero á vez tamén recoñecemos os retrocesos e recortes que veñen producindo nas políticas de igualdade, especialmente no ámbito local debido ao cambio legislativo que modificou sustancialmente o ámbito de competencias dos concellos nestas áreas. Son
non pode haber unha sociedade verdadeiramente democrática se non somos capaces de eliminar os comportamentos e actitudes machistas que atentan contra a máis da metade da poboación. E ese machismo, froito do patriarcado máis rancio e máis prejudicial para as mulleres enténdese en todos os ámbitos, desde o familiar, social e laboral, ata o máis cruel das manifestacións cunha violencia de xénero que se exerce cara as mulleres. Unha sociedade libre de machismo é o noso objetivo. Por iso, con motivo da conmemoración do 8 de marzo, dentro do Grupo Municipal Socialista, seguimos reclamando medidas e políticas para un verdadeiro cambio social que supoña unha profunda transformación estructural na que as mulleres sexan protagonistas e copartícipes. Neste sentido, unha das maiores desigualdades que ven as mulleres é que se corresponde ao ámbito laboral. Por iso, desde o Grupo Municipal Socialista, apoiamos que o noso país conte con unha lei de igualdade laboral que contribúa a erradicar as diferentes situacións de discriminación que teñen as mulleres no acceso ao emprego, a promoción profesional, a eliminación da brecha salarial e xunto á precariedade e a temporalidade conforman a columna vertebral da desigualdade laboral das mulleres. O Grupo Municipal Socialista valora positivamente a iniciativa proposta pelos dous sindicatos maioritarios, o UGT e Comisións Obreiras, de convocatoria por primeira vez dun paro laboral de 2 horas na xornada do día 8 de marzo, apoiando dita convocatoria e instando aos demais grupos municipais e as traballadoras a sumarse a levantita iniciativa, como unha medida de concienciación e reivindicación ante a situación generalizada de desigualdade laboral que teñen as mulleres neste país e porque son as organizacións sindicais as que poden convocar un paro con arranxo á lei. Porque as mulleres sufriron e seguen sufrindo en maior medida as consecuencias da crise, porque as mulleres teñen de ganancia media anual preto de 6 puntos menos de diferencia con respecto a dos homens, porque a taxa de actividade das mulleres é preto de 10 puntos menor que a dos homens, porque a taxa de paro das mulleres é máis de 4 puntos por encima que a dos homens, porque o traballo a tempo parcial das mulleres representa aproximadamente un terzo máis que a dos homens, porque a brecha salarial sitúase de media nun 23% en detrimento do salario das mulleres, porque a taxa de emprego entre mulleres reducese co número de fillos fronte a dos homens que aumenta, porque as pensións das mulleres son de menor cuantía que a dos homens. Por todas estas razóns, e en definitiva, porque a pesar dos avances en políticas de igualdade, ainda persisten graves discriminacións de xénero e estereotipos de carácter sexista que impiden ás mulleres participar en igualdade de condicións en todos os ámbitos da sociedade. Desde o Grupo Municipal Socialista, instamos aos demais grupos municipais do Concello de Moraña a aprobación polo pleno dos seguintes acordos. Primeiro, todos os grupos municipais representados no Concello solicitamos ao equipo de goberno a elaboración dun estudo e informe sobre a situación laboral e salarial dos traballadores e das traballadoras do Concello, no que se recollen ademais as medidas adoptadas en materia de igualdade laboral ou as que se teñen que establecer, no seu caso, ao obxecto de erradicar as posibles discriminacións nesta materia. Todos os grupos municipais solicitamos ao equipo de goberno a elaboración e presentación para a súa aprobación dun plan de igualdade específico para os traballadores e traballadoras do Concello, no que figuran as diferentes medidas a adoptar para eliminar calquera discriminación de xénero e contempla as medidas que se consideran obxecto de facilitar a conciliación da vida laboral, familiar e persoal. 3. Todos os grupos municipais sumamos a iniciativa dos sindicatos maioritarios, o UGT e Comisións Obreiras de convocatoria de paro de 2 horas no día 8 de marzo e animamos aos e as traballadores a sumarse a iso, unha medida máis de concienciación e sensibilización sobre a situación de discriminación das mulleres no ámbito laboral e en todos os ámbitos da sociedade. E punto número 4, o Pleno do Concello Social solicita aos grupos parlamentarios representados no Congreso dos Deputados a presentación e aprobación dunha lei de igualdade laboral, así como dar traslado deste acordo aos grupos parlamentarios no Congreso dos Deputados. Bueno, nós, PPBNG, en términos xerais, estamos de acordo. Nós, efectivamente, sumámonos ao paro. De feito, a miña compañeira do Grupo Municipal de BNG, Eva Villaverde, está a folga de 24 horas. O que pasa é que, en términos xerais, sí, pero debíamos aclarar determinadas cuestións. O acordo que pensamos no debíades explicar un pouco máis en que consiste ese estudo informe, porque, bueno, as tablas salariais da administración, pois, son as que son.
E despois, no acordo 3, que tamén faceis unha mención aí na exposición de motivos, pero no acordo, nós entendemos que debe modificarse, eliminarse a mención a sindicatos maioritarios UGT e Comisións Obreiras. Básicamente por dúas cuestións. A primeira é porque en Galicia o sindicato mayoritario por afiliación é a CIGA. E a segunda, e creo que máis importante no día de hoxe, por respeto a todas as entidades convocantes do paro do 8 de marzo. Non foi só Comisións Obreiras no UGT, nin tan só tampouco só a CIGA, sino entidades a maiores. Entonces, nós entendemos que podíamos aí obviar os sindicatos maioritarios e sumarnos á iniciativa de todas as entidades que convocaban o paro de 2 horas ou entidades locais. E un segundo cuestión é si se pode incluir un quinto punto, non só estando ao Goberno do Estado, sino ás propias Xunta de Galicia con competencias en materia de igualdade, donde temos tamén unha propia lei de igualdade, pero instar a Xunta a que faga unha lei galega de igualdade laboral, para que non plantear eso. Esas son as cuestións que nos plantexamos de... E se podes aclarar o punto primeiro. Sí, nesto en principio creo que xa falar de Ana contigo digital, porque xa no, eu na intervención pois iba a falar que, bueno, que aquí non hai ninguna discriminación por sexo, tanto en canto a posto de traballo como sexo evidentemente, ¿no? Entonces, que, bueno, toda a xente o seu sueldo en función do seu posto de traballo, da súa categoría e dos ingresos, ¿no? Entonces, pues bueno, eso si se aclara así o si queredes que se haga realmente ese informe, no sé si se puede aportar algún dato de mayores, pero administración pública, claro, auxiliar administrativo, temos. Según a regulación de postos de traballo que hai, É imposible, non hai ningún discriminación. Creo que yo comentaba algo ahí. En o punto 3, sin ningún tipo de problema. Poñer, non é sumar a CIGA, non, decir entidades convocadas. Todo o mundo. Pois como quedaría, a iniciativa das entidades convocadas. Sí, correcto. Punto 5, home, a lei... lei... por respeto por todo. Sí, no, se me parece correcto, ademais. En o punto 5, a lei estatal que teña unha diferente a Xunta de Galicia, home, o que queremos é igualdade en toda España, non só aquí, polo que... Bueno, en todo caso estamos a favor. Bueno, nós temos unha lei de igualdade vais avanzada para o Estado. Pois, que hai que mellorar é do Estado. Xa, pero non estamos en Galicia. Suprimimos o punto 1. Sí. E queda punto 1 o 2, punto 2 o entidades convocantes e punto 3 a lei. Nos tamén vamos a votar a modificacións. Votos a favor? Aprobación. Por favor, mandar unhas mocións todas en cuor, todas estas que hai hoxe, os grupos socialistas. O punto 6, o Grupo Socialista, para o Sistema Público de Pensións con a capacidade de redistribución e reducción das desigualdades. O Sistema Público de Pensións constitúe a política pública con maior capacidade de redistribución e reducción das desigualdades o 46%. As políticas do Partido Popular representan unha seria ameaza para o sistema público de pensións. Coas súas políticas de emprego, o goberno de Rajoy puxo en perigo a sustentabilidade económica das pensións, que entraron nun período de déficits constantes e crecentes. E con novo mecanismo de revalorización que se desvincula do poder adquisitivo e co factor de sustentabilidade, que axusta o importe da pensión en función á esperanza de vida. Condénase aos pensionistas a un progresivo empobrecemento. E todo iso fixérono mediante imposición sin diálogo social e rompendo unilateralmente o consenso de Pacto de Toledo. Con estas políticas, o Partido Popular está a preparar o camiño para os fondos de pensións privados, en detrimento do sistema público de seguridade social. Os resultados desta política están á vista. Progresiva perda de poder adquisitivo das pensións, sensación de incerteza dos actuais xubilados sobre se o Estado será capaz de pagar as súas pensións nos próximos anos, o sentimento de injustiza naqueles que contribuyen ao sistema, pero dubidan de que este les puede proporcionar unha pensión digna nun futuro a 10 ou 20 anos vista, e desesperanza case absoluta por parte da mocidade
en que algún día pueden contribuir e ser protegidos polo sistema. O Partido Popular está laminando o sistema público de pensión sometendo a un espolio permanente ao Fondo de Reserva da Seguridade Social. O déficit foi compensado por retiradas masivas do Fondo de Reserva que, de contar con 66.815 millóns de euros a finais de 2011, sitúase no día de hoxe en 8.095 millóns de euros. E que, se non se esgotou totalmente, foi como consecuencia do préstamo de 10.192 millóns de euros do Estado á Seguridade Social contido na Lei de Orzamentos Xerais do Estado de 2017. A iso hai que engadir as cantidades retiradas do Fondo de Mutuas, por importe de 8.621 millóns de euros nestes anos. En definitiva, necesitáronse fondos por importe de 93.251 millóns de euros adicionais ás cotizacións para poder facer fronte ao pago das pensións do período 2012-2017. O ano 2018 comenzou na mesma liña e o PP, no canto de expor medidas serias no marco do Pacto de Toledo e o diálogo social, decidiu seguir endevedando a Seguridade Social con crédito de 15.000 millóns de euros. O Fondo de Reserva, sufrido na reforma da estructura financiera da Seguridade Social levada a cabo pelos gobernos socialistas de 1989 e recolleito posteriormente como unha corremendación do Pacto de Toledo, estaba previsto para ser usado cando xurdisen as maiores tensións xeracionais sobre o sistema, en torno ao ano 2023. De non ser utilizado, o fondo teria hoxe máis de 90.000 millóns, mesmo sin novas achegas, só en base á súa propia rendibilidade. En cambio de seguir con este ritmo de gasto, a nosa hucha das pensións quedará totalmente valer no ano 2018, é dicir, vais a esgotar 10 anos antes do previsto. Este escenario pon en risco a situación financeira da Seguridade Social e, en consecuencia, a garantía non só de pensións actuais, senón tamén, especialmente, das pensións futuras. Por iso é imprescindible adoptar medidas que den estabilidade ao sistema. No PSOE consideramos que o dereito ás pensións e o acceso ao sistema de Seguridade Social debe considerarse un dereito constitucional e ser incorporado como tal na reforma da Carta Magna que propomos. Para iso expomos medidas destinadas a garantir o futuro do sistema público de pensións, recuperando o Pacto de Toledo e o diálogo social, aprobando un novo estatuto de traballadores que promova dereitos laborais e emprego de calidade, establecendo unha fonte complementaria de financiamento das pensións a cargo do PXE, como na maioría dos países da nosa contorna. Por estas razóns, o PSOE defende un novo modelo para reequilibrar o sistema de pensións, mantendo o gasto, racionalizando outras partidas e incrementando os ingresos do sistema. Por todo iso, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Moraña presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte moción instando ao Goberno de España a volver ao consenso de 2011, derrogando todos os cambios legais introducidos ao longo da legislatura de 2015, a regulación de exhibición anticipada do Real Decreto Lei 5/2013 e de forma íntegra a Lei 23/2013, regulador do factor de sustentabilidade e do índice de revalorización do sistema de pensións da Seguridade Social, garantir o poder adquisitivo das pensións, recuperando a actualización das mesmas conforme ao IPC, e eliminar o factor de sustentabilidade establecido polo PP na Lei 23/2013, que reducirá as pensións de xubilación en función da esperanza de vida da corte correspondente a partir do mes de xaneiro de 2019. Racionalizar os gastos do sistema, desplazando os orzamentos xerais do Estado de 2018, aqueles que non corresponden a prestacións como os seguintes gastos, entre outros: as medidas de fomento de emprego, reducción de cotas, tarifas planas, etc. Se considera necesario manter alguna, debería ser pola vía de bonificación e a cargo do Plan Xeneral do Estado. Os gastos de xestión das entidades administrativas da Seguridade Social, do mesmo xeito que se fai co resto de organismos públicos. Incrementar os ingresos do sistema, complementando o financiamento da Seguridade Social, entre outras medidas, con ingresos procedentes dos impostos destinados oralmente a completar os ingresos por cotización ata que estes volvanse a equilibrar dentro do sistema, por exemplo, novos impostos extraordinarios á banca e ás transaccións financeiras. Pensamos que se toda a sociedade española contribúa ao rescate das entidades financeiras, este imposto debe servir para contribuir ao rescate do sistema público de pensións, intensificando a loita contra o emprego irregular e a fraude á Seguridade Social. Punto número 6. Mellorar a natureza protectora do sistema de modernizando a xestión do Fondo de Reserva a través dunha mellora da súa regulación, recuperando o establecemento de límites a disposición de fondos con carácter anual.
7. Adoptar medidas específicas para ir eliminando progresivamente a brecha próxima ao 40% existente entre a cuantía de pensións dos homes e das mulleres. Déficit de xénero. Aprobación dunha lei de igualdade laboral co fin de eliminar a brecha salarial e a constante de cotizacións que acaba derivando en pensións máis baixas. Por iniciativa legislativa social incluída na Lei 27 de 2011 de incrementar a pensión de viudez para maiores de 65 anos que non reciben outra pensión pública ata alcanzar o 60% da base reguladora, medida que afecta de maneira maioritaria as mulleres. E o punto número 8, introducir no Pacto de Toledo un novo principio de reequilibrio orzamentario, un concepto que implica unha procura constante de racionalización de gastos e de axuste de ingresos cada ano, e que terá efectos no medio prazo aos finais dos anos 40 do século XXI. Unha exposición de motivos densa e un tema complexo tamén. Non obstante, nós teñemos disposto a votar a favor se os partidos socialistas nos aceptan unha emenda do acordo número 1 que nos propoñemos que se estableza como derrogar os negativos cambios introducidos no sistema das pensións desde o ano 2011, restablecer a xubilación ordinaria aos 65 anos e calcular a cuantía das pensións sobre os 15 mellores anos cotizados á escolla dos traballadores e traballadoras. Nós creemos que queda bastante máis claro e contundente. Se nos aceptades esta emenda, pois votamos a favor. Sí. Pero como queda un Paso. Dame un texto como queda un Paso aquí. paso Calcular a base nos últimos 15 anos de cotización e volver aos 65 anos. Dos 15 Sería este anos, primeiro. no, dos 15 anos millores. Igual, 15 anos mellores. Sería este que está aquí sobre Dos el 15 anos millores. Vale, a ver, nos temos unha proposta tamén. Estamos de acordo en todo a exposición de motivos, menos, bueno, por unha parte, o que estamos de acordo en instar ao goberno todos os puntos que ven, e nesa última modificación que se aporta tamén. O que pasa que, bueno, como Partido Popular non podemos entender como segundo párrafo se acusa ao Partido Popular que é unha seria amenaza para o sistema público de pensión, cando foi o Partido Socialista que quitou unha lei para a congelación de pensións e a retirou o Partido Popular. Entonces, pues bueno, na exposición de motivos, en casi na súa totalidade estamos de acordo, pediríamos que se retire pues ese párrafo. Sí. Sí? Vale. significa esto al final, calcular la cantidad de pensión sobre los 15 millores anos cotizados a escolla dos traballadores e traballadoras. Claro, según escollan eles, 2 millóns. Significa a escolla, así, según escolla, ¿no? A escolla. A escolla. Vale, ahora. Pero eso es una exposición de motivos o... Sí, la exposición. Esta exposición de motivos, la primera parte. Sí. ¿Hay que retirar este primer apartado? Este es. Esto como PP, esto como PP. Vale, mandar las informaciones, luego se retoca de... Vale, pues, ¿cuál Es una modificación exposición prevista? de esto en la primera y nada más. ¿Votos a favor? Aprobación. Antes de continuar, quería facer unha pregunta ao señor secretario, unha aclaración sobre formalidades. É dicir, as mocións tanto do Partido Socialista e do Partido Popular non están asignadas electrónicamente. Que un PDF que está sin asignar. Sí, eso vamos a empezar a matizar ahora a partir de ahora. Todas tienen que ir certificadas o firmadas, o el caminamento que firma van igual. Pero todas las mocións
Tamén tedes que empezar a presentarme tamén os rogos e as preguntas a través da plataforma tamén. As rogos e preguntas que se queren introducir no pleno, salvo unha pregunta urgente que saiu do día anterior que pasou algo, todas a través da plataforma, a partir da hora, porque así introduzco todo directamente e non temos que andar. As mocións entendes que teñen que estar asinadas. Sí, hai que empezar a asinadas, sí. Ainda que veñan por PDF. Ten que estar firmadas, escaneadas, ou que teña firma digital, que firma digital. Non tedes firma digital ainda. Pero bueno, senón, pode ser... Como que es? Sí, porque firma digital teñen que un programa de firma electrónica. Sí, hai Pero unha eso página é- da Hacienda que vai ser un Todo programa para... Para firma, non? Pois entón, É firma. facer Sí, o autofirma, non? Creo que Sí, hai autofirma, firma, sí. a autofirma. Pero é obrigatorio firmarlo digitalmente? No, pero digo, xa que estamos todo electrónico, vamos a pasar No, esa todo é a tamén. pregunta que estaba por Eu creo que era a pregunta que estaba facendo. Claro, vámonos pasar todo, non teñen que vir firmadas en bolígrafo, pero vamos xa a empezar a suprimir bolígrafo e firmar electrónicamente. Con tal que vos ou o portavoz teña firma electrónica, ou Porque que sí que teñen que ir firmadas. Sí, teñen que vir firmadas, sí. Estamos agora un pouco, digamos, en tempos intermedios para hai que empezar a traer estos ou firmadas digitalmente ou firmadas co vale? E sobre todo, ao mesmo tempo que mandar o PDF, mandarme tamén o Word, vale? Pode ter que andar eu abrindo, trasladando ao Word, que sempre me cambia as líneas, non fai alguna xorada. E así xa introduzco todo eso no... Cando a registremos. Registraba con PDF, como estás facendo, telemáticamente todo. Pero o Word por correo E o Word por correo electrónico ou o correo do Concello, vale? Así xa vai todo bien. Punto número 7, moción do Grupo Popular relación 8 de marzo, Día Internacional da Muller. Bueno, xa firmamos a exposición de motivos, como se facendo unha moción sobre o anterior do Grupo do Socialista, leo os acordos, vale? Que insta a Xunta de Galicia a continuar a mellorar as líneas de axuda para entidades locais en colaboración coa FEGAM, co objetivo de mellorar os recursos a disposición da ciudadanía en prol da igualdade de xénero en a conciliación e a corresponsabilidade no ámbito da vida laboral, familiar e persoal. O punto número 2, seguir na procura do fortalecemento do tecido asociativo femenino en xeral e moi particularmente no ámbito rural a través de liñas de axudas e programas. O punto 3, realizar campañas de divulgación e visibilización de contribución das mulleres galegas nos ámbitos da cultura, da ciencia, do deporte, así como noutras especialidades con referentes necesarios para a sociedade en xeral e a actividades particulares. Ben, eu creo que o Partido Popular ainda non pillou a onda e entendemos que esta é unha moción de absoluto postureo, de paripé e de lavar a cara ante o 8M. É dicir, foi o propio presidente do Partido Popular quen dixo que non quería falar da fenda salarial. É o Partido Popular que goberna no Estado, goberna na Xunta de Galicia, con competencias plenas en materia de igualdade, donde se poden adoptar medidas concretas en favor da igualdade, e non fan nada. E nos traen aquí unha moción de tipo baleira de contido a unha administración local sin competencias neste eiro, falándonos dunhas posibles axudas. Entón, entendemos que vostedes o que queren é quedar ben a conta de non facer nada. Fala a moción nos acordos de continuar, seguir, pero que na realidade na Xunta de Galicia non se está facendo nada. Non se está facendo nada. Téñense que dar conta no Partido Popular, e creo que hoxe se deron conta de que o 8 de marzo xa non é unha celebración. É unha data de reclamación, de reivindicación de dereitos e de recursos aos que o Partido Popular, por certo, di non. Entonces, nós non vamos a apoiar esta moción. Non vamos a apoiar esta moción porque entendemos que é unha lavadura de cara do Partido Popular para quedar ben e facer un postureo simbólico ante unha data importante como é o 8 de marzo. Acabáronse as celebracións. Isto é unha reivindicación das mulleres, fenda salarial, de todas as cuestións que falábamos antes na moción do PSOE. Entón, evidentemente, non vamos a apoiar esta moción nestas circunstancias. Nos podemos pasar xa a votación por nosa parte. Vale, por nosa parte tamén. Votos a favor? En contra? Aprobarse por maioría.
Último leito, moción do Grupo Bloque Nacionalista Galego para apoiar a Fórum Internacional de Reivindicación Feminista do 8 de marzo. Bueno, a folga da exposición de motivos, non sei se hai de ledo, non? Di, a folga feminista do 8 de marzo pretende ser unha chamada de atención dentro do ámbito local máis próximo ao internacional sobre a desigualdade e a invisibilidade que históricamente sofren as mulleres, co obxectivo de exixir a mellora das súas condicións sociais e laborais para combater as discriminacións laborais agravadas polas medidas aplicadas baixo a coartada da crise económica. A fenda salarial en Galiza é do 23%, pois mentres o salario medio anual dos homens estimase en 20.243 euros, o das mulleres só chega aos 15.730 euros, o que hai que engadir que os contratos a tempo parcial, temporal e descontinuos son maioritariamente femininos, o que repercute na baixa cotización, soldo, prestación do paro e das pensións. En Moraña hai 203 mulleres registradas no paro e 152 homens, segundo os últimos datos da Xunta, o que representa unha porcentaxe superior do 14,38% por razón de sexo. Mais aínda, no laboral, as mulleres galegas sofren a inexistencia dun marco de relacións laborais galego que axuda a negociar melloras para os traballos feminizados do noso país, como a conserva, ademais de sufrir as consecuencias das reformas laborais do goberno central, lesivas para a clase obreira e a desatención de Xunta e Estado ao fomento de políticas activas contra a discriminación laboral sobre as mulleres. Por outra banda, ao tempo que cobran menos de media e sofren máis precariedade, no ámbito do consumo foméntase que as mulleres teñan que adquirir produtos máis caros, que aplican a denominada tasa rosa, cando están dirixidos ao mercado feminino, ademais de gravar os produtos básicos de higiene cun 21% de IVA. Por causa do sistema patriarcal e da realidade socioeconómica, as mulleres sofren máis atrancos na conciliación da vida familiar e laboral, para o que se fai necesario mudar ideas, comportamentos e mesmo leis para poder garantir a igualdade de dereitos e de oportunidades. Tampouco se recoñecen as tarefas domésticas e do cuidado familiar. Por iso, esta convocatoria tamén pretende chamar a atención sobre os cuidados e as tarefas. Durante a crise, esta situación agravouse e o deterioro dos servizos públicos agrava unha desigualdade que, superado o ciclo económico da recesión, busca consolidarse. Desta forma, os datos demostran que son maioritariamente as mulleres as que optan por xornadas parciais ou excedencias para cuidar crianzas e maiores, moi por riba da poboación masculina. Parece un ler hoxe na prensa, un 20, creo que era a relación. No caso das excedencias, por exemplo, no 2017 foron solicitadas por mulleres 1078 fronte a 132 pedidas por parte de homens. A convocatoria do 8 de marzo aspira a ser transversal para mudar dentro do cotiá o sistema articulado baixo as ordes do patriarcado, do capitalismo, do racismo, da emigración e da depredación ambiental. Por estes motivos, esta folga pretende incidir no ámbito laboral, de cuidados estudiantil e de consumo. Plantexamos o acordo que o Concello de Moraña apoiará a convocatoria desta folga de mulleres prevista por 8 de marzo de 2018 no marco dunha xornada internacional de paros e movilizacións para reivindicar a igualdade de oportunidades nas condicións de traballo, na esfera social e no dereito a vivir sen violencias. O Concello de Moraña, como acordo número 2, realizará un chamado a participar nas movilizacións convocadas polo movimento feminista galego e a secundar a manifestación nacional unitaria. Ben, e dito isto, eu creo que compre darlle os parabéns a todas, cando digo todas as mulleres galegas pola lección de dignidade que deron hoxe. Nós creemos que foi unha xornada histórica na loita pola igualdade real entre homens e mulleres, unha xornada, como decía antes, de reivindicación de dereitos. As mulleres foron capaces de poñer no debate social a desigualdade e as súas reivindicacións. E é unha lástima que non todos sexamos conscientes da importancia da loita das mulleres. E é unha lástima que o Partido Popular de Moraña pois obvia unha xornada de folga e nos convoca un pleno xusto hoxe, data do 8 de marzo, demostrando a pasividade e a pouca intención de facer algo por cambiar as cousas.
Y como decía antes, señores del Partido Popular, as mulleres están fartas de minutos de silencio, de paripés, de postureos, de flores, de plantas, de bombóns. As mulleres están na loita para conseguir a igualdade e reclamar dereitos. E creo que hoxe o Partido Popular, con todo estas semanas de que si folga, si non a folga, creo que hoxe, despois de todas as mulleres que saíron á rúa e fixeron folga, creo que lles vai quedar claro que van ter que adoptar medidas e atender e deixarse de postureos e de facer celebracións inútiles, senón adoptar medidas concretas. Para iso están os gobernos e adoptar medidas en favor da igualdade entre homens e mulleres. Mais nada. Vale. Desde o Partido Popular, desde o grupo de goberno, creo que se trata de non obviar a igualdade entre homens e mulleres. E as persoas que hoxe foron a folga merecen o noso respeto e as que fixeron un parón de 2 horas tamén, e as persoas que deciden traballar tamén, porque para falar de igualdade temos que falar tamén de respeto. Por lo tanto, entre todas esas mulleres que salieron á rúa a folga de 24 horas, as que estuveron nos paros de 2 horas, as que estuveron traballando, todas esas mulleres vamos a lutar por a igualdade entre homes e mulleres no noso país. Por lo tanto, respecto á moción que se presenta, vamos a absternos por a sencilla razón de que si estamos de acordo nunha serie de motivos que se expoñen na moción, pero que si non vamos a facer un chamamento a participar nas movilizacións convocadas polo movimento feminista galego, polo que manifestaba hace un momento, merece todo o respeto a toda aquela muller que traballe por a igualdade da maneira que la crea, convite e que teña esa libertad para tomar as decisións e lutar por a igualdade sempre entre os homens e as mulleres. Por lo tanto, nos vamos a absternos nesta moción. Sí. E para a contrarréplica, evidentemente, o BNG respeta a todo o mundo. Vai a folga ou non vai a folga. Respeta as mulleres que van a folga e as que non van a folga, só me faltaría. Respetamos a todo o mundo, cada un o seu dereito de ir á folga. En todo caso, eu dou os parabéns a todas as mulleres, a todas, tanto os que foron a folga como os que foron a folga, pola dignidade que demostraron hoxe, porque as que non foron a folga estou seguro que tamén están a favor da igualdade dos dereitos e están a favor de que a brecha salarial, a fenda salarial pois non exista, etc. En todo caso, manifestar a profunda sorpresa de que o Partido Popular no mesmo pleno vote a favor do chamamento da folga que plantexaba o Partido Socialista e agora votan se abstén. Para min é unha contradición absoluta. Cando na moción se fala do movimento feminista é no sentido máis amplo das entidades convocantes, como falábamos na anterior moción do Partido Socialista. Na anterior moción do Partido Socialista votamos a favor por unha serie de acordos que había e que se instaban aos gobernos e as administracións responsables. E aquí votamos unha abstención porque desde o Concello respetamos calquera posición ante un traballo por a igualdade de homens e mulleres no noso país. Ese é o motivo. Votos a favor. Abstencións. Aprobados. Voto. Sí, claro. Pasa que estaba despistado. A actividade de control, o punto 9 son os decretos da alcaldía do mes de xaneiro, febreiro e marzo. Que tal o empaquetado ben? Non houve problema para os decretos todo ben, non? Sí. O punto 10 é a prórroga do orzamento de 2017. Iso é quedar enterados, nada máis. O punto 10, A 11 a liquidación do orzamento de 17. hubo un presupuesto prorrogado, lógicamente, que xa é novo, non? Pero non prorrogado, xa eu pasei aí, non? Ingresos o mismo, en gastos 1.927, 198, E os 12 comunicacións das solicitudes que se fixeron xa plan concellos da Deputación Provincial. A liquidación, básicamente tamén Esa, o decreto da alcaldía, onde se aprobou a liquidación do ano 2017, que para resumir o que sempre vemos, hai un remanente de tesorería positivo de 830.791 euros. E o punto 2 das comunicacións do plan concello da Deputación O Concello xa un escrito
solicitud de 106.477,20 euros para la línea 3 de emprego para a conservación e funcionamento das servicios municipais. E hai xa o escrito tamén xa de concesión desa mesma subvención por importe de 106.477,20 euros para a contratación de 9 personas. Luego, si preguntas, ¿tienes alguna? No estaba presentada ninguna. ¿No? Vale. ¿Qué tienes más? ¿Presentaste? No, vale. Sí, a partir de... Sí. Pero vamos a... Algo así, a ver, primeira pregunta é sobre unha cuestión dun bando do 12 de decembro de 2017 sobre acceso á banda ancha de alta velocidade de 30 megabits que contestou a alcaldesa que sobre unhas axudas que a pregunta é quen está dando esta información no Concello, cantos usuarios solicitaron esta información. A información está dando o personal da Administración do Concello e está informando, pero eso é a través das operadoras. Las operadoras, eso é o que quería preguntar, porque está dando lugar a este bando un pouco a información que está na propia web. Unha vez que entras no enlace é a través das operadoras. E son operadoras que estuvieron aquí facendo visitas por a página web do enlace tamén é, si sabes que é operadora, pero que operadoras porque non se sabe. No, porque non nos matou para as operadoras, claro. Son as asesoras que presentaron e terá que gestionar a través das operadoras. Porque a mí me pregunta a xente que quer adaptar as ajudas, pero eu creo que teñen que ser primeiro as operadoras e despois ti terás que contratar a operadora, que non sei. E logo contratas as operadoras que oferten ese servicio, claro. De feito, bueno, ahora reciente, vos informo aquí, esta semana nunha reunión coa directora da Antega da Xunta de Galicia, van salir unha serie de contratos para fibra óptica nas zonas donde temos problemas aquí na zona de Moraña, que toda a zona das parroquias de Amil, San Lorenzo, Rebón, Coseirado, e creo que xa estaban abertas as ofertas, ¿no? Isoar tamén entraba, e ahora están presentando as empresas, entonces, oye, pues con ese servicio, o mellor xa non temos que optar tamén a este tipo de servicio que é moi entender, vamos, a nivel de telecomunicacións. Iso que sería para adaptar fibra óptica para toda a zona sur do Concello? Sí. Que nos llamamos, que todo está ali, como xa, non? Como? Que nos, creo que plantexamos eso nunha moción. Sí, plantexamos moito, sempre se traballou por eso. Claro. Vale, pois aclaradas. A seguinte pregunta é cantos camións de lixo hai no Concello despois da adquisición do novo camión a través do Plan Concellos da Diputación e como se xestionan, é dicir, como se están utilizando, se se utilizan para unhas cousas, para uns días. Non se vai a dar de baixa. Pero cantos temos? Ahora temos o que temos nós, o novo e o que fará subido con Campeonato, que estamos en colaboración con eles. Que pasa? Hai días que salen os camións, dependendo se festivos, si en épocas de máis lixo no verán, si vai vaciar o camión a planta e outro queda recollendo, bueno, pues en función da demanda tamén para as parroquias. Eu quero dicir, o chamado camión de Campo Lamber, cando ponemos así. Ese camión é do Concello de Monaco. No, pero unha colaboración que eles nos deixaron o camión nos momentos que nos tuveramos o tema. Pero seguimos tendo aquí. Sí, porque eles non nos tiñan. Pero non se lle comprou ou non vai ser... Non tiñamos, non. O sea, un acordo de cesión... Nos lo deixaron no momento que se nos abriera a nosa, porque non había posibilidad de entrar en algo. Sí, porque non. E o de baixa vai dar o pequeno, entende? O que, bueno, chamo pequeno, o máis bella. Terceira pregunta, para cando os contenedores de vidro e plástico que a alcaldesa se comprometeu para poñer no rural, varios puntos? Pois estou á espera de que a Xunta nos lo remitan, sabe, o acordo que fixemos con eles e instalalos. Pero que previsión temos? Que eu espero que principios de abril este todo rematado, sabe? Sobre todo, primeiro van a ser os de envases. Cuarta pregunta,
que xestión ou xestións fixo o Goberno cos Servizo Galego de Saúde para a dotación de personal no Centro de Saúde despois da moción do Bloque Nacionalista Galego para implementar a praza. Se estuvéramos reuniendo en transferencia e co conselleiro e estamos a esperar de que se confirme. Tanto digo, porque a misión xa non sei que les foi. Conselleiro trasladamos. Quinta pregunta é valoración do Goberno Municipal sobre a ubicación da parada de taxis, ali onde se cambiou. A valoración é positiva. Respecto aos usuarios e aos taxistas. Eu digo porque todo o mundo ve, a mí me comentan, e eu tamén vexo, que hai vehículos que entran en dirección contraria. Eu teño visto ali aparcar os coches dos cuales ningún era taxi. Eu non sei se esa é a valoración positiva do Goberno, a mí me sorprende. Non sei se hai algún mecanismo, algún tipo de medidas a adoptar. Faláramos ao principio de adoptar medidas contundentes para que a xente se fora acostumada. Ao principio os cambios son complicados, pero eu digolle que vexo coches en que horario? En horario distinto ao de mañá. En horario de... As mañás non ves ningún problema. Porque temos el servicio de auxiliar de policía e entonces controlas a situación aí un pouco. Por la tarde, o fin de semana, sobre todo por las noites, pues se aparca, pero bueno, eso estaba pasando aquí. No, non falo de siempre. De noite e de tarde. De tarde, me venga que a visibilidade que había aquí, eu sale ali, e ver coches en dirección contraria, claro, ver os coches en dirección contraria, e demais, pois chama a atención. Bueno, claro, o sea, sei que o Goberno o que me quede poñerme a min ali, non ten que poñerme ali a cada un. Eso xa é dentro do cívico de cada un, está señalizado. Eu non sei se estará ben señalizado porque os coches entran en dirección prohibida. Hombre, vamos a ver, estar con señalización vertical e horizontal y pintado na... Non sei. Oye, seguramente que en Pontevedra ou outra ciudad onde hai unha vixilancia de policía ou guardia civil das 24 horas non facemos eso, non? Eu creo que non se deben despistar. Non lle estou botando a culpa ao goberno municipal. Non digo porque se aspecto que se por aí, non lle boto a culpa a ninguén. Como? Pero non despistarse deste tipo de cuestións porque senón ao final isto parece el caos. Nada máis. Resolveuse o problema do vertido de agua sucia xunto que ali ao colexio, o camiño que vai, digamos, hacia o río. Aí estou, sí, donde está o colexio, na esquina do colexio, entre o colexio e a pista que vai hacia o río, digamos. Pero aí non era máis adiante. O colexio, no medio do patio do colexio, unha arqueta que estaba ali, está o sol. Estaba atascada unha tubería que quedara no antigo colexio. A mí estánse facendo unhas obras que os veciños mostraron a súa disconformidade, creo que vostede foi por ali. Cales foron esas disconformidades e se resolveron esos problemas? Se están facendo varias cousas, non sei a que hora te refieres. En Vilacova, perdón. En Vilacova, sí, que se resolveu. Pero o problema que había era que había que repoñer un asfaltado, pero o problema que había era un problema de augas, de pluviais, que había que desvialas e unha fonte. E o problema que había, pues tamén que era unha parte toda que estaba hormigonada, estaba todo gritado e hubo que levantar todo para poder asfaltar. E ali, mismamente, en Vilacova tamén, os veciños solicitaron o alumeado de hasta Coviñas, se colocaron nos puntos, pero non se chegou. Na parte de abaixo de Vilacova, chegou ese Estopilón e non se continuou. Por algún motivo... No, por o motivo de que se actúa onde o alumbrado público, como en todos os lugares donde hai as viviendas, nos núcleos, e agora sí solicitaron eso e se vai a continuar, se le comuniquei ali o mesmo día que visitei, que fun a ver, e me dije que é unha zona onde accede moita xente camiñando e tal, e está parado o autobús ali arriba e demais. Son 2 ou 3 puntos os que hai que son. E un robo, última pregunta, non sei, un poste de luz que hai na Bouza de abaixo, para entendernos. Na Bouza de abaixo, derivado do aglomerado que se fixo último. Ou de Rebón. Non, da Bouza de aquí de Santa Xusta. Eu chamo de Bouza de abaixo para diferenciar.
na última casa que hai, prácticamente. E normalmente o paso Isla hacia as Contellas, hacia do que ten un chico que ten a fruta. hacia o Lameiro. Hacia o Lameiro, perdón. Sí, Sí, Lameiro. ese poste, sí, está suspenitado e seu cambio xa, a Claro. presa. Porque de Fenosa que non era un gran sol. Vale. Simplemente, bueno, que sí está ali perigoso. Sí. Pero nada máis. Sí, nós temos unha pregunta. Se non me equivoco, mañana hai unha presentación de un libro, A Ruta das Mulleres. Sí, Quería saber se estamos invitados todos os membros. é que, sí, pasoume, onte me comentaba Diana, que ela lle chegara, pero que era a través de unha asociación. E eu confirmei, no? E mandouse a todos os concelleiros, entendera? Sí. Como concelleiros. Nós non. Ao grupo socialista. A vos chegou a todos por correo. Ti terá por correo electrónico? Non, a ningún dos tres. Mañá que, porque eu, como comentou era, Mari, que foi así aos enviou, o comprobou e me dixo que estaba enviado. A ver se hai algún error na red de correo, vale. Mañá, bueno, que estáis invitados todos, non sei se tiñen invitados aquí por la masa, pero que estáis invitados todos e que mañán por la mañá, disculpade se hubo algún error no correo, mañán por la mañá que vos la reenvíen, vale. En todo caso, Pero que eu fala comprobei- con Mari, porque Mari tiña unha lista de correos, vale? Algunos están cambiados, vale? Entonces, ela enviou esa lista. Pero No caso é igual. Correcto, ¿no? No, Mari No, pero foi... a lista que ten Mari non é a mesma. Ya Mari Pero tenemos cambiaste esta voz. ti, o que se cambiou foi o teu e ela, pero No, pero- eles son os únicos correos que tiñan desde o principio. Xa, pero a mí O sea, non tes? No, de Mireia. Onte foi. No, no día do lunes. Bueno, pues mañana por la mañana me lo reenvía. Que teño aquí só lo reenvía. Bueno, lo reenvía ela, pero todas estas invitadas. Bueno,